Que a veces eu vou os domingos a Cangas, onde é o meu irmán, tomamos ali a chiquita e tal, e topo moitos veciños de Cangas que me dice: joder, tú ven en Moaña, macho, mira que nos queredenos subir as barbas os de Moaña. E digo, non é que nos queiramos subir, é que xa estamos por encima vosa. A verdade é que xa me dicen eles, mira, ten razón, porque nosotros que fomos un par de veces a Moaña é da gusto mirar aquel paseo e o ambiente, porque ademais a parte de llano estás mirando un panorama, unha cousa preciosa. Veñen... E moita xente ven de Vigo no barco, e depois ven a dar un paseo por aquí. Bueno, o día de San José, calquer domingo e calquer sábado, miras unha cantidad de ambiente. Pois mira, esa xente queda a comer aquí, Sí, queda a comer. Queda a comer aquí porque outro día había cantidad de familias que traían nenos pequenos e quedan a comer aquí. Que antes iso, pois non... Que nos viña aquí nadie. Hasta incluso colleu moito máis valor a praia da Xunqueira. Hombre, que antes non tiña ese playa, valor, colleu moito máis. Esta playa da Xunqueira, pero non solamente a playa da Xunqueira, en pequeno a do Con mismo.